de pantalón vaqueiro pola mañá, de cena en restaurante de luxo pola noite e, dende logo, no xantar coa COE. Naturalmente, andan disfrazados deso. Rajoy, como sabedes, nos ten ofertado unhas cuantas solucións frente ao paro. Eu vos quero decir que o señor Rajoy ten tantas solucións para resolver o paro como as que tiña o señor Núñez Feijóo. Más ou menos exactamente as mesmas. Pero bueno, xa non vou entrar en eso da falta de compromiso co país, non? Con Galiza, deso ningún, non? Eu estes días estou asistindo a entrevistas, bueno, a verdad que hai que reconocer que non crea, pues, en fin, algún mérito ten que ter, non? Algún ten que ter, non? Entón ya estou escoitando, lendo unhas entrevistas en todos os lados, non? Entón lle preguntan por o ferrocarril galego se se van a cumplir, en fin, os plazos de AVE e estas cousas, e en todas elas contesta o seguinte: o AVE a Galicia será unha prioridade dentro das posibilidades orzamentarias. Bueno, por lo tanto, veía que él nos veu vendendo, Dios mío, él veu vendendo un par de solucións destas, en fin, eu digo da señorita Pepis, non? Hai unha primeira que era aquilo de cambiar o goberno. Ala, con cambiar o goberno, cambiamos o asunto, solucionamos o paro. Bueno, a mí me parece unha receta absolutamente extraordinaria. De señorita Pepis, sí, pero extraordinaria, non? Bueno, iso se demostra naturalmente no cambio de goberno en Portugal, no cambio de goberno en Grecia, ahora con este que van a cambiar en Italia, non? Porque onte leía tamén un señor que con gracia definía o cambio de goberno en Italia. Dice, o máximo que podrá cambiar en Italia con este cambio de goberno é que nos telediarios pode deixar de haber sexo. E é así. E a segunda extraordinaria é o da confianza. Non sei se vos dades conta que repite confianza, confianza. El PP confianza. Ten mala fortuna de todas maneiras. Onte en un meeting, non? Bueno, neste meeting, naturalmente, que o vedes saltar. Eu aí sí que vexo en forma física. Esta disciplina non é olímpica, pero tal como vai ter un goberno de maioría del PP, acaba sendo olímpica. Pero dito eso, decía justamente outro día, dice Rajoy, votar al Partido Popular supón, por traducir, trasladar a Europa unha mensaxe positiva de confianza. Vale? O día seguinte, é dicir, hoxe, a prima de risco, a débeda pública no Estado español acaba de alcanzar máximo resultado. Bueno, eu non vos quero falar das solucións para a pequena e mediana empresa, verdade, os autónomos. Esas sí que xa son de órgano, non? Xa sabedes que nos dixo aquelo, bueno, cada un que contrate un empregado lle damos 3.000 euros e acabamos ca mitad do desemprego. Por tanto, repiten como un mantra, E eu tamén sempre digo, bueno, primeiro será porque non se lle ocurriu a Núñez Feijóo antes, non? Porque mira que o tiña fácil. E a veces tamén penso, por que non se nos ocurriría a nós? Porque francamente, non? E claro, se un se para a pensar e un ve que problemas ten un comerciante, unha persoa que ten un taller de coches, unha persoa que ten un bar, claro, o problema desa persoa será que lle den 3.000 euros para contratar un empregado. O problema desa persoa será que con esta política, con esta que están facendo, están pensando a ver como non pecha o negocio que ten. E, polo tanto, non lle irá mellor a xente, a pequena e mediana empresa e autónomos que as propostas do Bloque Nacionalista Galego. Claro que sí, traballo, salarios dignos, banca pública galega. Claro que sí, hombre, claro que sí.